Escena única. Hacia de mesa de patacas guais. Boas noites. Hola, boas noites, como estades? Moi ben. Boas noites, señores. Me tomo un seguro. Boas noites, poden acompañarnos ao centro, por favor? Onde se está o xefe? Imos para o fondo, que vos parece? Aquí mesmo? Sí, perfecto. Boas noites. Boas noites. Boa noite. Boas noites. Vos non tiñades fome ou que? Xa voy a dar este pero me quedo esa mañana. Vaya mecánico que está perfecto, estamos logo. Boas, que teño pensado ver? Traemos un vídeo. Si pode ser un mentira. Non, eu prefiro botar un todo vídeo. Traemos algo tamén. Para agora mesmo. Están todos traídos de comida? Sí, claro. Que quando era todo churrasco, verdade? Sí, sí. E non se esqueza das nosas patatas, que dentro las llevamos un día. Vale. Que vai probar o viño? Eu mesmo. Rayos, este non hai que o beba, garde o traiga a nosotros. Pois é sempre o único que ten. Mellor probamos o branco. Pois que sí que che está rico. A ver, deixen probar logo. Carallo, este sí que vai xa ben. Outra é como tomar mecho de vaca. Pois entre os Aquí veñen os primeiros. Meixa. Polvo. Desculpe, será sen cebola, non? Que vai levar cebola ao come cara, xa verás que está na ocasión. Como está a comida? Moi boa, moi boa. Axuda, axuda, que se está tragando, se está tragando. Rápido, un infarto, veña o bar a la goa. Abran paso, chico. Que carallo faz? Non me apetece tanto que vou golfar. Pero vostede non tiña ni par. Que dis, muller? Eu prefiro unha leche que a cebola. Acabouse todo, levámoslo ao centro de saúde. Ai, sí. A ver, non hai tu churrasco. Churrasco. Retiramos a Anda, mira, tengo que hacerlo aquí, tengo que pedir el trabajo. Pero ti non estabas enfermo. Pero me está ligando un poquito más fuerte. Agora que está aquí, ya puede entrar con nos. Pues sí que os cuidad de pena, me siento aquí que este tempo aquí. Sen nome, que te debo detallar o seu corpiño. Traemos un plato de máis. Sí, por favor. Patatas, veña. Patatas. Patatas. Tienes razón, que van a churrasco. Las patacas lisas, no sé. Son a nivel de mercado, qué boas. Vas do home, como que patatas leis? Iso, que distinto, máis o departamento político. No. Camareiro. Volver a ser o propietario, por favor. Ahora mesmo, propietario. Aquí esto, ¿qué precisa? Mira una cosa, este señor dice que nos puso con churrasco patatas leis. E logo nós non lle vendemos as guas. Claro que os mercados teñen que ser patacas guais. Xa, é mellor marcharse para Eso máis. un momento, non vayan a ningún escrito, é que se acabaron, é como explicar. Para, parece que tes patacas na boca. É que se acabaron, é que abrí o traballo porque non vos Pero ti, miña meniña, buscas má ruína, estás despedida, pero antes deixa os platos lavados. E nós tamén. E patacas de pego non. Ei, non vayan a nicures, teredes que pagar primeiro. Está bien, está aquí duele. Vale. Veña, boa noite. Chao. E mellor en o viño tido. Pasa por aquí, que xa se cobramos. 300 gramos. Pero vostede dixo que os convidaba. Sí, mira que cuidado, me espero que Ei, non vai,